Que sabes que pasa? Que non almorzo, porque a mí o almorzo non me senta moi alá. Entón imos a falar do almorzo. Veña. A ver que podemos comer no almorzo para que nos sente ben e que sexa máis saudable, pero antes imos a preguntar a vos, a ver que almorzades, porque eu creo que o café non me lo quita ninguén, non? Bueno, rapaces, vexo-vos aquí co café na mão. É un matcha, porque eu non podo tomar café. Dou por feito que vos almorzades, non? Religiosamente, todos os días. Sí. Todos os días. Sí. Eu almorzo non o perdono. Teño que almorzar porque senón non saio da casa contenta. Sí, de vez en cando sí. Cando vou para a clase, collo un café. Gustaríame desayunar máis do que desayuno, porque normalmente non teño tempo. No, todos os días no. É que almorza? Eu de mañán, non? Bebo un vaso grande de agua. É unha tosta, con xamón, con tomate, aceite. Pois mira, unha fruta sempre... Suelo tomar naranxas. Huevo cocido. 2 cafés e churros. Un grande e outro pequeno, 3 churros e ale. Tomo un zumo Un colacao. de naranxa natural. E despois dúas tostadiñas Tostadas con que, se pode saber? con mantequilla. O corpo pide o que pide. Tanto che podo almorzar algo salgado, por se teño uns restos de pizza na casa, un pouco de tortilla o que sexa, como doce. Ou aguacate. Frutos secos. Ya está. Unhas abelás e vos que chutas. Café con leite e un pouquiño de azúcar e xa encaras de outra maneira o día. Super, hiper, mega ben. Tomades o café recién erguidas ou esperades un tempo prudencial para sentar? Teño que tomar un protector, espero 15 ou 20 minutos e despois desayuno normal. Mano, espero un pouco porque non me gusta moi quente. Tiempo prudencial. En canto me ergo, antes de facer o pis da mañá, eu teño que darlle a máquina do café. A min gustame esperar tamén para tomar o café. E cheiro o café e xa me poño contenta. Tiene que pasar un ratito. Que sería para vos un almorzo saudable? Que tería que ter? Pois eu que sei, filla, que non che sei moi ben. Unha tostada con aceite. Verduras. Xa pola mañá? É que pola mañán é un pouco difícil, hai quen di solamente unhas tostadas, pero os churros que mosquita. Pois algo de pan con café con leite É un plátano. e a media mañán outra fruta. Mellor uns arandos ou algo así. Ao mellor tamén xamón ou algunha proteína, non? Bueno, un poquinho de fruta tamén aparte. Por exemplo, mango. Me encanta o mango. La verdad é que me gusta moito a comida de desayuno. Esa é a verdad. Mango maduro, mango pintón. Viso, aquí traesnos de todo, taca, o que ti queiras, Pero a xente tira só que se tira, Tiqui. A xente tira só que se tira. Claro. Que tiqui. É que, ademais, a ver, se non almorzamos non pasa nada. Sobre todo se imos almorzar isto. Vas a reñar a Rocío? No, xa falamos fora. Eu sempre almorzo, eu preciso A ver, almorzar, Digo os estudos que almorzar mellora o control do peso, o apetito, reduce o risco de diabetes e, sobre todo, nos nenos, mellora a capacidade de concentración, de atención, de memorización e de aprendizaxe. Por tanto, sí que é importante que os nenos, sobre todo, almorcen. Pero claro, mira, isto ben escollido, porque aquí hai o que se chaman os falsos amigos, non? A mermelada. Están buenísimos os falsos amigos. Sí, claro. Mira, pon que leva frambuesa. Pero estuve facendo contas. Sabedes, neste bote de 300 gramos, cantos terros de azucre hai? 32. Se os poñemos nunha montaña, unha montaña 32 así. aí dentro? 32. Cuidado, 135 É unha gramos de auténtica azúcar. barbaridade que eu xa creo que debería estar prohibida. Unha bomba. Logo, claro, sempre dicimos, hai que darlle cereais aos nenos para que almorcen, Sí. pero cereais sans, é dicir, avea ou cosas similares. Non, estos que van cargados de azúcar. Claro, porque que a avea non está tan boa, doutor. 25 gramos de azúcar hai aquí. Mirade, mantequilla. Sí. E pon lai. Sabedes canto, a pesar de lai, canto hai aquí por cada 100 gramos? 50 son de grasa. Que barbaridade. A metade, sendo lai, imagínate se non é lai. E como pode estar permitido que poña light? Bueno, claro, porque- ten menos grasa que outras mantequillas. Porque lai basta con que teña un 30% menos que a mantequilla original. Que nos enganan por todas partes, 50. Pero que a mantequilla xa en sí é grasa, entón dai pouco pode sacar por moito like que sexa. Por eso mesmo é ben. Logo, zumes, cargado de azúcar, porque se queremos un zume, facémolo na casa. Claro. E mellor tomar a froita inteira. Pero fíxate, bebida vegetal. Non pon azúcar por ningún lado, pero ten un secreto isto que estuve mirando, que pon agua, lactasa e amêndoa
en 100 mililitros solo hai un 4%. O sea, ten de todo menos amêndoa. Leite de amêndoa de 96% de todo menos amêndoa. E leva lactasa, que fai? Romper esa lactosa que pode haber aí e converte en azúcar. Entón, sí leva azúcar. Vale, doutor, xa acabamos de ver o que no, pero aquí temos varios ingredientes, claro. Xa sabes como va o tempo. Imos intentar facer, porque é moi importante almorzar, a mí gustame almorzar moitísimo, o almorzo perfecto. O almorzo perfecto. Escolle daqui da cola. Sobre todo porque fixemos isto, A ver. 10 segundos. 3 grupos de alimentos. Alimentos proteicos, sí. Alimentos que levan hidratos de carbono, azúcares pero bons e alimentos con grasas boas. O sea, todo isto estaría ben. Deberíamos coller un de cada. Sobre todo porque o que é proteico e o que é grasa saudable, o que fai é que aguantemos ese apetito máis tempo. É dicir, non teñamos fame durante a mañá. Vale, entón, unha combinación boa, pois a veces a xente que ten moita presa facer un batido, e un batido simplemente coller leite, un yogur, coller avea e coller froita, por exemplo. Algo que non sexa avea que poida sustituir, doutor, porque eu intento coa avea, pero non nos levamos ben polo que sea. Pois coa avea, pois botas, por exemplo, unhas sementes e tritúralas. Vale. Vale, ou uns froitos secos, tamén leva proteína, e trituralos, e faz ese batido, e entón, con uns amorodos, este plátano, esas sementes, bátelo, e esos son 30 segundos de facer ese almorzo, non leva tempo. Rápido é, a verdade. E outro que tampouco é moi lento, é simplemente coller unha torrada de pan, botarlle un pouco de aceite, un pouco, tampouco hai que ser escasos, bótalle ben. Logo, botarlle un pouco de xamón, vou marchar, pero hai que merece a pena. Damos un pouco de xamón, aquí faltaríame... Que che faltaría? Faltaríame o tomate. Tachan tomate? Non hai tomate. No, pero temos aguacate. Veña, cambia. E entón, habría que abrilo e estendemos. Isto tamén é un bo almorzo. Eso gusta moito todo, sí. Sí, está moi bo, incluso para xente que lle gusta o pan. Entón, para que vexades... E o café con leite non hai problema, non? Ou café só. Só, sin azúcar, claro. Sin azúcar. E logo, si querem... Sin azúcar, mellor, sí. Pos estrito. E doutor, claro, está por aquí todo doce. Por aí está máis ben o salgado, non? Rocío se non está contenta. Non, a mí é que eu é que non me levo moi ben co almorzo, entón teño moitas dúbidas, e non temos moito tempo, entón quedamos, que é mellor para almorzar, doce ou salgado? Salgado. Que tiro aceite. Non pasa nada. Sempre salgado. Sempre. Pero non polo feito de ser salgado, senón por evitar as cousas que leven moito azúcar, porque o azúcar, aparte de ser insano, o que fai é que a media hora, unha hora de habelo tomado, faz un pico de azúcar que logo baixa e volves ter fame. Claro. Pero que fame é? A fame do vicio. Esa persoa que fai ese almorzo lle dis que toma un plátano e non o quere. O que quere é máis doce. Mira, voulle quitar o plátano espiño. Sí, porque vai comelo. Porque ten que falar agora de vacas, No, iba a dicir como teño o plátano na boca, depois... Iba a dicir, eu gustame moito comer plátanos en directo aquí na Hora Galega, pero hai algo que me gusta máis que falar de vacas, así que doutor. Veña, un placer. Para a semana que ven xa pensaremos los deberes. Vale. Hai algunhas peticións aí, hoxe non che vamos a dicir nada, porque temos que facer... Hai varias peticións sobre mitos e demais que nos fan os espectadores. Imos facer unha escolma e xa che pasaremos traballo. Eso me parece ben, porque a xente a veces me para na rúa dicindo, doutor, ten que falar desto, que chamen ao programa e que propoñan cousas. Pois no, fano, así que... Veña, propoñémonos mitos para a semana que ven. Doutor Viso, moitísimas grazas por estar hoxe connosco. Deixamos a espiño para falar de vacas. E ti pasa para ese lado. Almórzame ben, doutor. Que non te vexe o que non almorzas, Un placer. Veña, seguimos falando